de Vicente Risco, que por desgracia é algo que facemos os galegos bastante pouco, e menos do que se debería. E gustaríame comenzar primeiro agradecendo, evidentemente, a Fundación Vicente Risco a oportunidade que me prestou xunto a Editorial Galaxia de poder prologar unha obra que eu cheguei a ela moi novo, con 14 anos, en Liga Teoría do Nacionalismo Galego. Recepcionei esta obra nun momento no que eu tiña, en termos piñeirianos, un espertar da conciencia nacional, como mozo e como galego, e unha obra que me suxeriu sentimentos enfrontados nun momento no que acababa de ler O Sempre en Galiza de Castelao, porque mentes que O Sempre en Galiza é unha obra emotiva, como tantas que abundan na literatura galega, ou A Teoría do Nacionalismo Galego é unha obra científica. E esa creo que é a gran virtude que ten Risco, e Risco foi, podo decir, o primeiro autor galego que espertou en min un certo interese por o que son hoxe, ¿no? Por a ciencia política, por a socioloxía, por as ciencias sociais. Creo que a Risco témolo que reivindicar, non como literato, que tamén, non como etnógrafo, que tamén, non como home solo do mundo da cultura, sino como científico, e como, concretamente, como científico político. Es decir, non sería ninguna incorrección decir que Risco é o primeiro gran politólogo galego e o gran sociólogo galego. Moitas veces querese ver nel a unha figura inocua, unha figura que teña interese por a cultura, pero que detrás del non arrastraba unha causa política profunda, como é a causa do nacionalismo. Pero Risco é unha persona, en verbas de moitos analistas, como por exemplo Manuel Barros, ou xente como Piñeiro, ou xente que viviu despois dele, que o coñeceu, é unha figura radicalmente nacionalista. Eu diría que incluso é o máis radical dos nacionalistas da xeración dos. A importancia de Risco, que hoxe non está recoñecida no mundo cultural e político, resúmese na expresión de Carballo Calero. A xeración dos galeguistas antes do ano 50 é a xeración Risco. E Carballo falaba dos homes da xeración nos, de Castelao, de Otero, de Florentino Pevillas e do Mestre Toseles, de Losada Diegues, como a xeración Risco. Porque Risco ten efectivamente esa vontade científica e sistémica de adaptar o pensamento galego, que xa existía previamente a través da obra dos primeiros regionalistas e provincialistas e galeguistas anteriores no Rexurdimento, adaptado ás vanguardas científicas do momento. E esa é a gran virtude que ten Risco. En Risco vemos un autor galego, pero vemos un autor universal, que coloca Galicia como nación no mundo. A obra dos elitistas italianos está presente en Risco, é dicir, a obra de Mosca, a obra de Michels, a obra de Pareto, está presente a través do elitismo nacionalista que el defende. A obra dos grandes pensadores da corrente da dereita nacional francesa, de Moras, de Renan, está na obra de Risco, e a obra do movimento nacional alemán a partir de Hegel, e a evolución de Hegel está presente na obra de Risco, a través, sobre todo, dun profundo coñecemento da obra de Fichte. Por lo tanto, cando abordamos a Risco, non podemos ver só un feito occidental, un feito galego, un feito propio da nosa nación, sino un intelectual universal. E así é como hai que entender a Vicente Risco. A virtude que ten por riba ainda a obra de Risco a día de hoxe é que senta unhas bases sistémicas para poder comprender todo o pensamento nacionalista. Non se pode entender ningún discurso galeguista sin entender previamente a Risco, porque todo o nacionalismo posterior a él é tributario das tesis que él formula na teoría do nacionalismo galego, absolutamente. E sobre todo, e o que é convinte facelo, e eu sempre intentei facer coa mellor das vontades, eu estou inserto nunha sociedade na que evidentemente hai unhas hexemonías establecidas, e o poder pertence a quen lle pertence, ao poder da cultura en términos gramscianos está en manos de quen está, e, por tanto, todos temos unha serie de preconceptos cando nos acercamos á obra teórica de Vicente Risco. Eu intentei facer o exercicio de achegarme á obra de todos os intelectuais galegos dende a miña realidade como galego, como cidadán, non como persona que conoce o pensar hexemónico dos poderes establecidos en Galicia. E o que descubrín en Risco é a clarividencia e o sistema ideolóxico que logo vai a caracterizar a toda a xeración dos. Cando se intenta torticeiramente establecer enfrentamentos entre os homens da xeración nos, costumbre moi propia da miña xeración,
na idade contemporánea que nos tocou vivir, cando se analiza a obra e se lee a epistoloxía entre eles e a epistoloxía posterior, vese que esas loitas entre Riscos e Castelaos, Carballos e Piñeiros non deixa de ser máis que a épica, lírica e cinematográfica que a xente do noso tempo precisa facer e que sempre precisou facer. O que está claro é que Risco era para Castelao e para Otero, alén das súas diferencias que as tiñan, eran irmáns. E ese é o gran concepto que nos falta reivindicar a todos os galegos, que somos irmáos na loita pola nosa terra e polos nosos intereses. En Risco, creo que a idea máis importante, ou quizáis o elemento que máis deberíamos destacar, é a herdanza que na súa obra hai de Hegel. Hegel decía que unha nación non ingresaba na historia ata que tiña conciencia de si mesma. Risco é, sin lugar a dúbidas, o home que a principios do século XX intentou darnos esa conciencia do que somos. Él decía que a virtude estaba na originalidade, e, por tanto, creo que nesta obra o que temos é unha obra de teoría política a nivel internacional, pero, sobre todo, unha obra original parida por unha mente propia do noso povo. Como notación, podemos decir, incluso para certificar máis o carácter universal de Risco, que se fai pouco, que Thomas Harris, un hispanista e sociólogo británico, decía que a teoría do nacionalismo galego, é dicir, a Risco estudiaselle fora de Galicia, non só aquí, e iso tamén a veces temos que lembrarlo para a nosa autoconciencia e o noso orgullo como povo, non? Él decía que a obra da teoría do nacionalismo galego estaba á altura da arte de ser portugués, de Ferreira de Pascoaes, estaba á altura da nacionalidade catalana de Prat de la Riba, e estaba á altura da España invertebrada dos Feigas. Por tanto, estamos ante o noso Ferreira de Pascoaes, estamos co que se carteaba e co que mantiña unha relación fluida, non? Estamos ante o noso Ortega y Gasset, o noso filósofo grande do século XX, estamos ante o noso Prat de la Riba. É dicir, Risco era un home internacional que non tiña problemas en reverse. Esa idea de nacionalismo como hermetismo é unha desvirtude elaborada por os inimigos da cuestión nacional, porque Risco era un home profundamente universal. Tiña relación coa intelectualidade portuguesa, coa intelectualidade catalana, recordemos que a Cambó presenta o el en Ourense no ano 1918, coa intelectualidade española tamén, e mesmo coñecía ben as correntes de filosofía que estaban de moda, né? Por tanto, a idea de Risco como un señor antigo tamén é unha desvirtude dos nosos tempos, non? Risco era un home profundamente moderno. E era un home tradicionalista, pero un home profundamente moderno, no sentido de que conocía o intuicionismo, a filosofía de Bergson en Francia, conocía moi ben as tendencias do romanticismo, pero non se quedaba no romanticismo de Otero. Él decía que o século XIX fora unha calamidade, que os homes da neosofía tiñanse que abrir o século XX. Claro, entonces, de algún xeito, Risco é un home moderno. Mentre que Otero é o noso último gran romántico, eu diría que Risco é o noso primeiro contemporáneo, pensador político contemporáneo. Otero tamén o recoñecía, ese papel de pensador contemporáneo. Entonces, eu creo de algún xeito que nos, no século XXI, temos a obrigación de reler ali a Risco con ollos limpos, de saber interpretar que o nacionalismo galego como unha teoría política, como un movimento, como un colectivo de homes, ten etapas históricas. Él decía, por exemplo, que él non era un home de educación filosófica, él decía que era un home de educación histórica, porque a filosofía ten certa tendencia a caer tanto no concretismo como no a priorismo, e quedarse en que se unha persona é racionalista, por exemplo, mantén teses racionalistas en calquer análise que faga. Bueno, pois ele decía que a historia como ciencia, que era a súa ciencia, permitía análises dinámicas, é dicir, as realidades nacionais van cambiando, obriga de cada xeración, de cada home, de cada tempo, é ser capaz de ler a evolución da sociedade e da nación en cada tempo. Que nos permite a teoría do nacionalismo galego? Ser un espello. O que el fixo no ano 21, estudar o país, analizalo, facer un análise sociolóxico, analizar a estratificación social de Galicia, a facer unha proposta tamén para o sistema político e o funcionamento das élites, pois o que nos obliga a teoría, a calquera nacionalista que o lea, e a calquera galego incluso diría, é a facer o mesmo que fixo él, volver a facer unha reflexión colectiva como povo e adaptar as contingencias contemporáneas ás necesidades que Galicia ten. Eu diría incluso
para facer un análise dende hoxe de como non sería útil a teoría do nacionalismo galego, que Galicia pasou xa dous grandes períodos históricos como nación contemporánea. A época na que escribe a Xeración Nós, na que escribe Vicente Risco, que é a época da configuración dos estados, ela aí fai unha proposta para que Galicia, de algún xeito, participe dende a posición natural que lle toca ter como nación atlántica e como nación do entorno luso-galaico, e pon como meta o objetivo a consecución dun estado, porque o estado, de algún xeito, é a sublimación, a forma de expresión positiva das nacións, de algún xeito. Despois ven unha etapa ao rematar en a Xeración Risco, no ano 1938, ano 1940, de certa influencia do federalismo e da visión que Castelao tiña do nacionalismo, desa visión e tributaria nos 50 a hexemonía cultural galaxiana e a Xeración Galaxia, os revisionistas do galeguismo. Na parte final do século atravesamos outra nova revisión do nacionalismo a luz do marxismo-leninismo a través da UPG e o PSG, e nos nosos tempos que nos toca aos homens de hoxe, pois reconciliarnos ca teoría política. Tócanos revisar a gran obra dos nosos pensadores e ser capaces de situar, que creo que é o que lle gustaría a Risco, ser neosofista no século XXI, é dicir, situar a Galicia na historia e no pensamento en pleno século XX. Entonces creo que sea a tarefa que nos corresponde reler a Vicente Risco con ollos limpos, entender que un home do seu tempo, comprender que a teoría do nacionalismo galego é unha proposta teórica temporal, pero tamén é unha proposta pragmática, sobre todo no último capítulo, cando fala da pragmática nacionalista, é unha proposta para o seu tempo, e, por tanto, que nos toca recoller hoxe da teoría do nacionalismo galego é a afirmación de Galicia como nación, a necesidade de reencontrarnos con Portugal e con o mundo luso e o mundo atlántico, e a necesidade de situar a Galicia na historia e no mundo. Moitas gracias.